Dispáranse os nuevos contagios de coronavirus na área de atención primaria do Carballiño durante esta fin de semana. A Consellería de Medio Ambiente e o Concello de Rivadavia avanzan no establecemento da nova área Resurve. O Centro Ocupacional asfaisi retomou a súa actividad este mes de outubro con cambios nas súas instalacións. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Disparanse os novos contagios de coronavirus na área de atención primaria do Carballiño durante esta fin de semana. Se o pasado sobe, se informábamos de que a área de atención primaria do Carballiño que inclúe os concellos da comarca, excepto CEA e Piñor, levaba o seguimento de 37 casos de coronavirus, o peche da xornada de onte o número ascendía xa os 63 casos positivos. A malloría dos novos contagios son de carácter social e continúanse a facer PCRs e o rastrexo de contactos estreitos. Seis establecementos hostaleiros do Carballiño pecharon nos últimos días como consecuencia do COVID-19. Así o anunciaron a través das súas redes sociais durante esta fin de semana. Os motivos son varios. Uns vénse obrigados a pechar as súas portas porque un dos seus traballadores deu positivo en coronavirus, outros por contacto estreito cun positivo ou por saber que un positivo estivo no establecemento en días pasados. A decisión en moitos casos é como medida preventiva para realizar traballos de desinfección. Non son os primeiros locais que teñen que tomar esta medida na vila nas últimas semanas ainda que alguns dos que xa o fixeron xa volveron a súa actividade diaria. Os centros educativos non foron alleos o aumento de contagios nesta fin de semana na comarca do Carballiño. Dous alumnos do IES número 1 do Carballiño deron positivo esta fin de semana. A dirección do centro xa comunicou as familias e profesores a incidencia. Os alumnos están nos seus domicilios, guardando carentena, así como os 10 alumnos do seu círculo cercano. A directora do centro asegura que se seguiu o protocolo e que as clases seguiron na xornada de hoxe con normalidade. No outro Instituto do Carballiño, o IES Manuel Chamoso Lamas, tamén producíase a comunicación dun caso positivo e foi xa establecido o protocolo de seguridade e corentena dos seus contactos máis próximos para que a aula afectada poida seguir funcionando con normalidade. Tamén no Colesio Virse da Saleta de San Cristóbo de Cea registrouse un caso positivo dentro da súa comunidade educativa. A comunidade galega aumenta tamén o seu número de casos positivos de coronavirus e a área sanitaria de Urense, Berín e o Barco de Valdeorras pasas a 2.000 contasiados. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 4.101, 63 máis que onte. Do total de pacientes positivos, 37 un máis están en unidades de cuidados intensivos e 204, 12 máis están en unidades de hospitalización. Resistraronse nas últimas 24 horas dous novos falecementos, dúas mulleres de 96 e 90 anos con patoloxías previas ingresadas no centro hospitalario de Urense. Resistranse xa en total dende o inicio da pandemia 700 857 mortes por coronavirus. A provincia de Urense alcanza xa os mil casos e os pasa amplamente e alzase como a área de maior incremento da comunidade galega. Na maior parte trátase de brotes familiares, a maioría con idades entre os 35 e 45 anos, algún menor e o preocupante, tamén os avós eh, tratan de 117 casos novos e eh, nunha xornada con 24 altas, unha das xornadas a pasada cun maior crecemento en casos de coronavirus na provincia de Ourense. A Policía Autonómica levou a cabo 63 inspeccións, se tramitou 15 denuncias nos operativos levados a cabo no Concello de Urense para visiar o cumprimento das novas medidas fronte ao coronavirus. A Policía Autonómica levou a cabo este dispositivo no marco do Plan de Actuacións Específicas destinadas á prevención, inspección e control do cumprimento das medidas adoptadas. As inspeccións centráronse no control de fumadores na rúa, en terrazas, aglomeracións, festas privadas, o uso obrigatorio da máscara e o cumprimento da distancia de seguridade. Tamén na visiancia dos aforos, no horario de peche dos locais e as medidas sanitarias en terrazas, espectáculos públicos e nos establecementos abertos o público. Ribeiro en Común reclama medidas excepcionais no Concello de Rivadavia para non chegar a difícil situación do Concello de Urense. A formación facía esta petición logo que dende o Concello informaran do número de casos activos. Para Ribeiro en Común, a situación é preocupante e aseguran que dende o Concello debese reclamar accións das autoridades sanitarias encaminhadas a frear esta dinámica. Afirman que moitos veciños queixanse de falla de información, de rastresadores e falla de información a paisenais tamén por parte do director do Colesio de Rivadavia. Ribeiro en Común reclama que se convoque unha xunta de portavoces municipais para adoptar medidas de maneira unilaterais. Urxente. Piden que se comecen a adoptar medidas progresivas e temporais de restriccións de actividade social e pública, só como medida puntual, pero urgente para evitar no futuro ter que chegar as medidas extremas que se están aplicando en Ourense Cidade. A Xunta impulsa seis novas lanzadeiras de emprego para apoiar os desempregados na súa búsqueda de traballo. Este programa de orientación laboral está aberto a participantes de entre 18 e 60 anos en situación de desemprego con independencia do seu nivel de estudos e experiencia. É un programa gratuito e pretende mediante a formación en novas técnicas e ferramentas que reforcen as súas competencias transversais e digitais para adaptálas ás demandas do mercado laboral. As lanzadeiras comezarán a funcionar a finais de novembro en La Coruña, Carballo, Ourense, Pontevedra, Santiago de Compostela e Vigo. Estarán operativas ata finais de abril de 2021. Están abertas a persoas en situación de paro ou desemprego con idades comprendidas entre os 18 e os 60 anos. As persoas interesadas en participar dispoñen ata o 9 de novembro para formalizar a súa inscripción na web www.tresubesdobres.com .lanzaderascontactaempleo.es ou nas oficinas locais do INEM. Espazo Común do Carballiño critica que o Concello non dera ainda as asudas económicas do COVID-19 despois de sete meses do inicio da pandemia. A formación asegura que neste contexto as accións de apoio das diferentes administracións son fundamentais. Comentan que algunhas delas están xa respostar razoablemente ben, pero outras aseguran que están longe da realidade que se está a vivir. Afirman que hai xa sete meses que a pandemia comezou a castigar a economía local e hai xa cinco meses que se aprobou un acordo plenario promovido case íntegramente din pola oposición que abarcaba unha insección de 1.300.000 euros. A día de hoxe recordan que non se fixo realidade absolutamente nada e como consecuencia autónomos, comerciantes, hostaleiros e familias non recibiron a estas alturas un o euro de asuda municipal. Aseguran que este ano non se tramitaron nin asudas, nin plan de emprego, nin convocatoria da Comisión de Seguimento do COVID, nin subvencións a colectivos como a Cruz Vermella, Protección Civil, Asdifica ou Centro Comercial Aberto con expedientes sen resolver. Dende a formación preganlle que se poñan a traballar para defender os intereses dos veciños os que representan. O Centro Ocupacional Aspadisi retomou as súas actividades neste mes de outubro con cambios nas súas instalacións. O Centro Ocupacional para Persoas con Discapacidade do Carballiño, Aspadisi, abriu de novo as súas portas o pasado 1 de outubro. Despois de semanas de incertidume, Sanidade permitía volver a actividade a este colectivo, ainda que con novas medidas e con cambios nas instalacións. O seno noso espazo de acotío dirixido por María Muleiro, estaremos con Rita Freigenedo, a directora do centro. Neste encontro, falan a necesidade da volta a actividade e de como tiveron que amoldarse as exixencias que a situación sanitaria pide para poder manterse abertos coa capacidade o 100%. O no primeiro día te podes imaginar que foi un pouquinho pues, estresante pola nosa parte e pola deles tamén, eh? pola deles tamén. Eh? Estresante por todas partes, eh? co cual eh, nos con esta obsesión por cumplir toda a raja e eles que se encontraron aquí que a ver que pasa, a ver cales son as normas novas, ainda que se explicaran e tal, eh, co cual pasou o día e eh, chegou ao final do día nos dimos conta de que algúns nin tuveran oportunidade de saludarse cos outros, é dicir, con eso unhos teñen que estar nun, gru nun grupo que non poden contactar cos outros, entonces digo, dixemos, jo, no, a ver, está todo moi ben, pero ten que haber un, un poquinho de, digamos, flexibilidade para que, polo menos, os de aquí se digan hola, como estamos, E asdifica a Asociación de Discapacitados Físicos do Carballiño vai a contar con apoio económico da Deputación de Urense para un proxecto de fisioterapia. A Deputación de Ourense aproba o proxecto de ASDIFICA denominado Rehabilitación e Fisioterapia a persoas con discapacidade cunha contía total de 2.350 euros, aportando eles a cantidade solicitada de preto de 1.900 euros. Os objetivos deste proxecto son a mellora de rango de mobilidade, diminución da dor e sobrecargas e traballar o fortalecemento muscular. Con isto, preténdese a mellora na calidade de vida das persoas traballando en aspectos que poden limitar a súa participación A participación social ou a realización de outras tarefas debidas ás molestias físicas que produce a discapacidade. As Difica fixo un convenio coa Clínica de Fisioterapia e Rehabilitación Luis López Alonso para facer as sesións individuais adecuadas a cada persoa. Daríanse un número de 6 sesións por usuarios e o número total de sesións son de 90 repartidos en 15 usuarios da comarca do Carballiño. A Confederación Hidrográfica inviste máis de 75.000 euros nas traballos de limpeza e restauración do río Barbantiño o seu paso por Punxín. Durante a inspección previa a este tramo do río Barbantiño detectouse a presenza de gran cantidade de árbores caídos e ramas secas no cauce. Ademais, observaronse numerosos alisos secos con P en risco de caída con risco para os usuarios. Tamén se detectou un tapón nunha ponte e maleza na zona do Barbiño. As actuacións levaronse a cabo nos tramos que afectan a Pusín e a Moeiro. As actuacións consistiron na tala, troceado, apilado e retirado das árbores secas presentes no tramo, ademais do acondicionamento e limpeza do cauce. Procedeuse ademais a retirada dos tapóns presentes nas infraestructuras de paso da árbore sobre o alude na zona do baniño para evitar inundacións e a defeccións a súa estabilidade en momentos de intenso caudal. Medio Ambiente e o Concello de Ribadavia avanzan no establecemento da nova área resurbe. O director do Instituto Galego da Vivenda e Solón, Ediberto García e o alcalde de Rivadavia, César Fernández, mantiveron unha reunión para avanzar na nova área resurve de Rivadavia. Falaron deste plan que debe redactar o Concello para sometelo á aprobación do Consello e para o cal conta cun modelo redactado en colaboración coa Universidade de Santiago e o Colesio de Arquitectos de Galicia. A área resurve de Rivadavia incluirá todo o ámbito do consunto histórico que tamén conta con área de rehabilitación integral cunha superficie Total de 0,108 kilómetros cuadrados, según memoria presentada por concello dentro de nueva Área Resurbe existen 459 edificios con total de 709 viviendas. De Deles, 263 edificios atópanse en estado deficiente, malo o ruinoso. O Alcalde también informó de que Oconcello se contrató a redacción do plan parcial para ampliación do parque empresarial de Avila, tal como establece o protocolo asignado en suño, por lo que concello se compromete a realizar e aprobar a modificación do plan parcial. O Partido Socialista de Rivadavia denuncia o estado de abandono do Parque dos Sardinillos cualificando de lamentable. Os socialistas afirman que dun tempo a esta parte, a situación lonxe de mellorar, tornouse en facer caso miso as denuncias do grupo mayoritario da oposición. Dende fai dúas semanas, eh, non só non se arranxaron as fochancas e losetas soltas, senón que tamén se deixou esmorecer a valla do perímetro do parque. Dende o grupo municipal socialista tamén denuncian a situación do peche do campo de xogo das crianzas, que aseguran que está totalmente roto e moi perigoso, xa que hai esquinas nas que os nenos poden caer e sufrir feridas. Os socialistas lembran que vais o seu mandato acondicionouse e deuse lle vida a este parque e recibiron críticas orquestradas polo actual alcalde César Fernández. Ignacio Gómez, portavoz socialista, asegura que levan varias semanas denunciando a situación do Parque dos Sardinillos e piden a actuacións urxentes no mesmo. A Xunta estuda colaborar co Concello de Castrelo de Miño no desenvolvemento do Club Náutico e da zona integral do seu encoro. O representante do Goberno galego comprometeuse a analizar as posibilidades de colaborar co Concello nun proxecto municipal para acometer a remodelación e acondicionamento das instalacións do Club Náutico, así como o desenvolvemento integral do encoro de Castrelo de Miño. Entre os principais temas analizados está a futura reforma da coberta da vivenda comunitaria municipal que se vai a executar o veiro dun convenio asinado coa Consellería de Política Social grazas a un investimento de 35.000 euros. Esta actuación permitirá arranxar os problemas de filtración e humidade que ten esta vivenda e que levaron a ter utilizada algunha das habitacións. Abelino Pazos, o alcalde, manifestou tamén o interese do seu concello por contar co apoio da xunta para a construcción dun depósito de auga potable e canalización para bombear dende o miño e abastecer a todo o municipio co objetivo de atrallar o problema de arsénico que se resistra de xeito reiterado, así como a creación dunha zona de autocaravanas e dunha senda peonil. O Bloque Nacionalista Galego de Castrelo de Miño denuncia a supresión do servizo do Castrelo Bus que achega os veciños ao centro do municipio. A formación asegura que en pouco máis dun mes de mandato cancelouse o servizo do Castrelo Bus que achegaba aos veciños máis desafavorecidos do Concello a facer os recados do día a día como ir ao médico, a farmacia, o banco ou a compra. Aseguran que levan máis dunha semana sen dito servizo co conseguinte malestar na veciñanza. A formación nacionalista asegura que tampouco se puseron en marcha as actividades extraescolares das que gozaban os cativos do Colesio de Castrelo de Miño nin as actividades deportivas para os veciños ños máis maiores que desfrutaban dende hai moitos anos. Tamén critican a paralización da posta en marcha do Servizo de Madrugadores que o anterior Goberno do Bloque tiña previsto para comezar no mes de setembro. A Organización da 35ª Edición dos Premios Antón Sagadiéguez deron a coñecer os premiados deste ano. Por parte dos membros do Surado analizan todas e cada unha das obras que se incluíron no campo de creación literaria e como resultado do estudo de liberación resultou premiada por maioría o libro Os días felices de Benvido Seixas do autor Eduard Velasco e da editorial Xerais. En investigación e ensayo resultou premiado por maioría tras un amplo debate a obra Unha nación no mundo a razones resistente 1480-2010 do autor Camilo Nogueira e da editorial Serais, segunda vez que resulta premiado no Antón Losada Dieguez. Cabe destacar que tanto nas modalidades de creación literaria como na de investigación e ensayo, o Surado destacou a gran calidade das obras presentadas que foron de 17 e 19 respectivamente. A entregado premio será o Bindeiro 7 de novembro no Pazo de Moldes. Es hai oito exposicións que podemos visitar das 14 en total, das que poderemos disfrutar durante o Arenteiro Fotográfico do Carballiño. Asociación O Potiños prepara todo para o comezo do arenteiro fotográfico ou se estivemos co seu presidente, na colocación dunha das exposicións nas escaleiras da Casa do Concello e mañá e pasado colocaránse as restantes. O acto inaugural terá lugar o domingo 11 de outubro no Auditorio Municipal Manuel María en vez de na Casa da Cultura co objetivo de poder ampliar o aforo. Na xornada inaugural que comezará a sete da tarde presentarase o catálogo de exposicións cunha proxección das mesmas. Carballiñes carballiñés Moncho Fuentes e inaugurarase unha mostra na sala de exposicións do auditorio cunha selección de fotografías desta persoa de Moncho Fuentes sobre as xentes do Carballiño nos anos 90. Os locais nos que se exhibirán estas exposicións son o Concello, o Auditorio Municipal, o Casino, a Rúa Principal, o Café Peñasco, o Café Plaza, no Pazo Almuzara, no Hotel Arenteiro e no Asador Veracruz. Eh, pensábamos inaugurar a exposición de, que está no multifuncional, que xa está montada, de Moncho Fuentes, pero vamos a esperar o acto do día 11 para que despois de, de facer a presentación oficial de todas as, as exposicións eh, darlle o premio a Moncho Fuentes e que ele nos expoña o seu traballo pois pues que el mismo se encargue de abrir e inaugurar a exposición que está no multifuncional e que vai estar ali durante dous meses, non? No, meses de, de outubro e novembro. Por lo tanto, pois, sí, xa está en marcha totalmente, eh, a pesar dos problemas que, que vai habendo, pero realmente estamos moi contentos de que de que isto siga o seu ritmo e, polo menos, as exposicións están donde poda a xente velase. Todo exponemos eh, a exposición, facemos, eh, presentamos a exposición de potiños da nosa asociación porque, bueno, sempre nos gusta moito este lugar, pero aparte eh, exposición en arteiro fotográfico así como xa era no tono fotográfico de Rensan é o máximo exponente eh, anual, digamos, dos fotógrafos de Potiños eh, este ano eh, é un tema complicado que o que buscamos que é inspiración inspiración que basase en, en que nos tiñamos que buscar unha foto de fotógrafos famosos inspirarse un pouco nela e facer outra cosa. A ver, o que tú veías nunha foto de, de eso, de Cartier, Berenson ou de, de Haas ou de, ou de moitos outros, non? que levamos vistos e estudiados nos cursos de fotografía. Por lo tanto, pues foi un reto, un traballo, porque tuvemos que currar bastante, eh, cada un a súa maneira. Eh, e, bueno, podes, eh, bueno, podese ver 20 fotografías que como novedade teñen, como podedes ver aquí detrás de min, e cando, cando os poñan as, as fotografías, pois pues teñen unha foto pequena abaixo donde pon realmente o, o que a foto no, na cual te inspiras, no? ou na cual se inspira o artista. Por lo tanto, pues, bueno, eh, é unha exposición que leva tempo, se si a queres ver ben, leva tempo, porque podes te mirar se si efectivamente o fotógrafo o artista pois deulle con ese detalle que tiña a fotografía do autor renombrado non? É, é un reto un reto importante que nos levou pois a a estudiar bastante este tema e creemos que a exposición pois ten moita calidade e, e vai estar durante todo o mes aquí polo tanto animamos a xente a que pase polo Concello a a visionala, a vela, entre as outras todas que están xa expostas. O novo cine de Leiro continúa esta semana coa proxección da película musical Explota Explota. O Cine de Leiro continúa coa súa programación semanal e este xove será o último día para ver a proxección da película musical Explota Explota. A proxección será para todos estes días en dúas sesións, unhas seis e cuarto e outras oito e media. Este filme é un musical que inclúe o repertorio de cancións de Rafaela Carrá. Lembran que é obrigatorio asistir con máscara. Ose 5 de outubro é o Día Mundial do Docente. A Unesco e a Organización Internacional do Traballo decidiron render homenaxe a unha das profesións máis valiosas dentro de calquera sociedade. Os docentes son os que teñen o deber e a paixón de formar as eracións futuras e así garantir o desenvolvemento dos países. A elección desta data debe ser a que no ano 1966, este día, conmemorouse unha conferencia intergubernamental especial sobre o estado dos docentes para discutir os seus deberes e os seus dereitos. Coa celebración deste día falamos con Manuela Mil, docente do Instituto Número 1 do Carballiño ata fai tres anos que aproveitou este momento para felicitar os seus colegas de profesión. 5 de outubro, Día Mundial do Docente, pois unha das profesións máis valoradas efectivamente pola sociedade, polo menos nas sociedades máis avanzadas. Eu sempre se ponía como exemplo en Finlandia de que como, como, como unha sociedade onde a profesión máis valorada é precisamente a de docente. É dicir, ali a nota máis alta para entrar no selectivo ou o equivalente que teñen ali, pois, exixe precisamente o ser, o ser, o ser ensinante. Ser, ser mestre, como digo eu, máis que profesor ou agora, como lle dicen, PECs, profesores de educación secundaria, non? Pois mestre, mestre é unha palabra moi bonita que define a importancia que ten que formar a, pois a, a sociedade, os, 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 desde que os nenos son moi pequeniños hasta que chegan á edad adulta, non? que iso é a grandeza dunha sociedade. Canta máis libre, canta máis información e canta millor en si sí no teña, e, pois a sociedade será moitísimo millor. Entón, por de aquí, pois, felicitar a certa medida a todos os meus colegas e as colegas, e empezando, pois, lóxicamente, polo centro onde eu estuve en toda a miña vida, que é ia o IAS número un do señorín, pero sin, sin descuidar, nin esquecerme de todos os compañeros e compañeras que están en toda a comarca, tanto esta como do Ribeiro, que os conozco pois, prácticamente a gran maioría. Entón, desde aquí, compañeros, compañeras, parabéns. O arenteiro empata ceros fronte o Lugo B nun amistoso deste sábado. Esta fin de semana o arenteiro deixou o marcador do Espiñedo a ceros contra o Lugo B. Adrián Presas, cun cabezazo a saída dunha pelota posta dende a esquina que devolveu o travesaño, tivo a mellor ocasión para os verdibrancos. O Lugo tampouco conseguiu marcar. Ademais, o Arenteiro confirmaba nos últimos días unha das últimas fichases o centrocampista brasileño Renan Zanelli. Unha incorporación case cerrada ata o pasado sábado que se confirmou coa presenza de Zanelli no amistoso do Arenteiro contra o Lugo B. A seguinte cita será o mércores día 7 de outubro a 7 da tarde no estado Espiñedo contra o Arzúa. O Club Ciclista do Carballiño comeza unha nova tempada con todas as prazas cobertas na súa escola. Despois do parón obrigado do mes de marzo e de todo o verán sen poder facer ningunha actividade, o sábado comezou unha nova tempada na Escola de Ciclismo con todas as prazas cubertas. O setido marcado pola organización é que estes 20 rapaces desfruten e se divirtan cun deporte o aire libre, sen contacto físico e con moitas posibilidades a pesar da situación sanitaria actual. A organización asegura que con iniciativas como esta, o ciclismo de base comeza a ter un oco no deporte do Carballiño. Comeza a suba das temperaturas, tanto as máximas como as mínimos, no Concello do Carballiño para maña martes, 22 graus de máxima e 12 de mínima. Iso sí, os ceos manteránse anubrados como na xornada de hoxe con precipitacións febles. Rivadavia tamén inicia unha racha de temperaturas máis altas, con 23 graus de máxima para maña martes e 14 nas mínimas. Amencerá a xornada cos ceos anubrados e precipitacións e irá despexando ao longo do día. Coa predicción, pechamos a este espazo informativo. Agora, xe estamos con María Moleiro, o seu programa de entrevistas a Cotío. Neste caso, vai a falar con Rita Freixenedo, a directora do Centro Ocupacional Aspadisi. Con ela, xe agora, e se queren seguir informándose, poden facelo na nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen moi boa noite e volvemos maña como sempre.